o verdor dos castiros mudou a súa cor coa chegada do outono. Un cambio de estación que converte a castaña en protagonista. Froitos autóctonos galegos que serán o produto principal dun proxecto que liderará a cooperativa Marelante en colaboración coa Aula de Productos Lácteos e Tecnologías Alimentarias situada no campus de Lugo. No proxecto imos traballar a Aula de Productos Lácteos e Tecnologías Alimentarias xunto con CETECA, que é o Centro Tecnolóxico da Carne, e a propia Marelante, que fai todo o traballo previo de recuperación de soutos, limpeza, a recollida da castaña e o tratamento da fariña de castaña, que son base los ingredientes cos que se vai traballar. En total, tres produtos que xirarán en torno á castaña. Un deles será o que se leva a cabo aquí na Aula de Productos Lácteos da USC, onde pronto se comezará a traballar no desenvolvemento de bebidas vexetais. Temos por unha banda castaña, un petisco de castaña asada xa listo para tomar, uns copos de fariña seca, que é unha continuación dun proxecto que xa fixera Marelante de investigación con copos de castaña fresca, entón van conseguir mellorar o producto. E por último, unha bebida vexetal, que é onde imos traballarnos máis profundamente. Unha iniciativa que se levará a cabo durante os próximos tres anos gracias á financiación de fondos europeos FEDER. O obxectivo é desenvolver produtos, novos produtos basados na dieta atlántica, derivados da castaña, de castaña autóctona. Sen unha data aínda fixa para o seu comezo, o que sí temos claro é a planificación que se levará a cabo. Imos deseñar e planificar a receita, varias receitas para escoller cal é a máis acaída. Imos deseñar tamén os tratamentos tecnolóxicos, principalmente os térmicos, que son os tratamentos clave para elaborar este tipo de produtos. E despois imos facer a caracterización analítica nutricional de propiedades físicas e tamén a sensorial. E tras as correspondentes catas e unha vez chegados ao produto final... E ademais, imos controlar o que o produto que se consiga, faremos un estudo da súa evolución ao longo da súa vida útil para que non perda, para verificar que non perde propiedades nin nutricionais, nin físicas, nin organolépticas. Bebidas vexetais de castaña que sairán desta aula de produtos lácteos e tecnoloxías alimentarias, potenciando así a producción dun produto de calidade e, por suposto, traballando no coidado dunha especie autóctona na nosa comunidade.